O Partido Popular pide ao alcalde Francisco Fumega que non ceda ao Estado central o remanente de tesourería do Concello do Carballiño. O pasado 4 de agosto, o Boletín Oficial do Estado publicou un decreto que permitirá mobilizar ata 5.000 millóns de euros para os concellos con remanentes de tesourería e destinalos a programas de coidados, de proximidade, mobilidade, vivenda, desenvolvemento sostible e de promoción da actividade cultural. Os concellos deberían poñer a disposición do Goberno os seus remanentes de tesourería para ir percibindo de xeito proporcional á cantidade que cedan un ingreso non financeiro durante este ano e o que ven. Medida que xerou unha gran controversia entre numerosos municipios que anunciaron o seu rexeitamento. Para o Partido Popular do Carballiño é o Concello que xerou eses remanentes quen debe decidir cales son as necesidades máis urxentes dos seus veciños, cales son os medios para solucionalas e, polo tanto, cal é o destino que se lle deben dar a eses cartos. Lembran que no pleno do pasado mes de maio, o Grupo Popular presentou unha moción solicitando que o Concello do Carballiño se dirixise a FEMP e a FEGAM para que exixisen o Goberno Central que permitise a utilización destes remanentes. A esa moción, o Grupo Municipal Socialista votou a favor, polo que agora entenden que debe cumprir o seu compromiso cos veciños non entregando este capital ao Goberno Central. O Real Decreto Lei permite que os concellos que non o desexen non entreguen os seus fondos, polo que lles parece que o alcalde do Carballiño debe agora ser coherente co que pensaba en maio e non entregar os cartos que se lle están solicitando. O remanente que tiña a fecha 31 do 12 do 19 o Concello do Carballiño superaba os 4.500.000 euros. É certo que en maio fixemos unha modificación presupostaria que implicaba que parte dese diñeiro íbase a destinar a autónomos e pequenas empresas e a outro tipo de axudas relacionadas co COVID. Que pasa? Que estamos vendo que o retraso sistemático que ten este Concello na concesión de axudas pode provocar que esas axudas non estén pagadas durante este ano, non? Co cual pasaría esas cantidades non gastadas neste exercicio presupostario 2020 a remanente durante o ano 2021. Co cual temos un problema moi serio no Carballiño, un problema que pode causar moitos inconvenientes ás arcas municipais. Por outro lado, no pleno do mes de maio, o Partido Popular, xa ante os rumores sobre este tipo de situacións, presentamos unha moción no Concello solicitando que o Concello de Carballiño se dirixise a FEN e a FEGAMP para que lle exixixe ao Goberno Central que permitira que os concellos gastaran os seus remanentes en necesidades derivadas do COVID. A modificación que nos propuxo o Grupo Municipal Socialista nese pleno foi que se pudera gastar en calquera outra cousa, e nós estivemos de acordo. Ese foi o acordo que se tomou, non? Creo que o alcalde debe ser ahora coherente co que ele mesmo dixo no mes de maio e non enviar eses cartos ao Goberno Central. Quero que a xente sepa que ten esa posibilidade, que o alcalde do Carballiño, falo sempre do alcalde porque isto é unha responsabilidade do alcalde, non do pleno. É o alcalde que pode tomar a decisión de mandar eses cartos ou non, non? Creemos que non os debe mandar, primeiro por coherencia co acordo tomado por o pleno, e en segundo lugar porque os veciños de Carballiño a quen escolleron para que xestionara eses cartos e satisfixera as necesidades municipales e as necesidades dos veciños foi o alcalde, non foi o Goberno Central.